É unha actuación de exemplo que fai fixar población nos concellos, non só no rural, senón en todo o concello, porque temos que ter en conta que non só son importantes as comunicacións físicas, que sí as son, pero estas comunicacións telemáticas son moi importantes. E eu vou dar un dato. No ano 2023, 31 de diciembre, Leiro tiña 1.485 veciños. Pechamos o ano 25 a 31 de diciembre con 1.568 veciños. O sea, o que supón 80 e algo veciños máis. Isto é asentar poboación. Isto é fundamental para nós. Tamén é asentar poboación todas as inversións que ten feito a Xunta de Galicia, algunhas que están feitas e outras que están a medio realizar, como pode ser o centro de día, o polígono agroforestal de Vieite, que está en fase de ejecución, a mellora do saneamento que xa está publicada no DOGA, que é onde se publican as cousas, os distintos plans urbe, e agora faltanos unha cousa, presidente, a vivenda. Consiguieron parcelas para instalar 68 torres que cubren más de 5.000 habitantes en 210 entidades de población en 55 ayuntamientos. Instalado 68 torres, 59 ya están en servicio, ya han conseguido mejorar sus comunicaciones móviles 170 entidades de población aquí en Galicia. Nos quedarían 8 que estarían pendientes de la cometida eléctrica y una que estaría pendiente de la puesta a disposición por parte de Vodafone. El resultado es fantástico. Podemos decir que el servicio para los clientes de Vodafone España en esta zona, o los que circulen por aquí, es de unas características similares a de una población. A nivel de servicio de voz, que el proyecto originalmente era para servicio de voz, a nivel de uso personal de datos, lo que a todos nos gusta hacer del Instagram en Netflix, a nivel profesional de trabajar en videoconferencias, gestión de datos, lo que nos lleve a nuestra actividad diaria. Estando implicado en muchísimos proyectos a nivel nacional, incluso a nivel internacional, este proyecto, la verdad es que nos emociona muchísimo a todo Vodafone, porque es el ejemplo absolutamente perfecto de colaboración de un equipo, en este caso público-privado, un equipo que ha trabajado con una ilusión brutal, desde, como ha dicho el alcalde, desde el ayuntamiento, los equipos de Retegal, Antega, la Xunta, Vodafone y todo lo demás para hacer un proyecto que realmente es único a nivel mundial. Conectividad ao nivel de moitísimos barrios, de moitísimas grandes cidades, en moitos casos do centro de moitas cidades. Eso nin é barato, nin é sinxelo, nin é rápido, pero hai que facer. 50.000 persoas pasaron por esta zona, 50.000 clientes dunha operadora, o gallá que todos tomen nota e o que hai que facer estas infraestructuras que están pagadas cos impostos de todos, hai que aproveitalas. Portanto, eu fago tamén un chamamento para que, unha vez que se fixo o máis difícil, que ter estas torres 68 por toda Galicia e está a distribución en sitios onde hai pouco tempo, probablemente, os veciños pensarían que era impensable ter esas comunicacións, ou mellor algúns xa casi renunciarían. Ahora é unha realidade. E isto é, de verdad, construir Galicia. Galicia, calidade tamén é isto. Ter servicios básicos, e as comunicacións o son, en calquera sitio. Garantir que esa igualdade que falamos sempre empeza por este tipo de servicios. Se a un veciño dis que tens que vir un sitio sin conexión a internet, non está en condicións de igualdade cos dunha cidade. E hai cousas que hai que garantizar. E non quería deixar aos veciños da parroquia de Serantes. Non só cederon o terreno, senón que cederon o terreno que fose necesario e donde fose necesario para poder optimizar a cobertura móvil deste poste.